SAT San Antonio en Palas de Rei e hoxe veño presentarvos o noso descansiño de Galical. Neste caso estamos falando dunha mistura 70% carbonato, 30% serrín. Trouxémola en camión cisterna e trae un desinfetante que xa aplicamos nós nas nosas instalacións. É importante que sepades que nos adaptamos totalmente ao cliente. No caso de a mistura facémola xusto antes de ir ás instalacións en onde a vamos descargar. Mezclamos desde un 80% carbonato, 20 serrín, 70-30, 60-40, 50-50, adaptándonos a todas as condicións. Pode ser cama de recheo, pode ser cama de colchoneta, nese caso, o dito, adaptaríamos ás mellores condicións da cama. Ademais, por que usar as camas de Galical? Pois estamos falando dun produto 100% sostible. No momento en que cae da cama, todos son beneficios. Dermatitis para as nosas vacas. Isto vai ao pozo, do pozo vai para as nosas terras, polo tanto estamos facendo un encalado, subindo o pH dos nosos terreos e eso repercutirá nas nosas colleitas. Outro beneficio das nosas camas é que o carbonato, a maiores de ser un produto encalante, é un produto 100% inerte, polo que con estas camas a reducción de mamite é bastante importante. É dicir, unha mestura dun 70% carbonato, 30% serrín, aseguramos unha cama case 100% inerte, non deberíamos ter ningún tipo de infeccións e o noso gando descansa perfectamente. Ademais do tanto por cen, como estamos mesturando as nosas camas, o que buscamos é o benestar animal. Por que buscamos o benestar animal? Hoxe nunha granxa o máis importante é que o noso gando este cómodo e iso conseguímolo coa mestura de carbonato e serrín. Carbonato 100% inerte e serrín é unha materia orgánica. Con este cómputo conseguimos unha cama 100% hixiénica e a maiores acolchada. Actualmente temos 600 cabezas de ganado, das cales 300 están en ordeño. A requería toda, pois facémola nós. Esta explotación creouse no 2002, foi cando se meteron aquí as vacas, e fai uns anos incorporeime eu, antes era meu pai o socio, pero agora fai uns anos incorporeime eu, e nada, este último ano empezamos a traballar con Galical, debido a que nos parece un bon produto para prevenir a mamitis e iso, ofreceunos un bon produto e calidade-precio pois está bastante ben. Empezamos a probar e vimos que, bueno, reducimos nas mamitis, vimos tamén que as vacas estaban moito máis cómodas, deitadas, e bueno, pois decidimos por Galical.